no va a ser yo. Traenos hoxe a súa segunda iniciativa perrencha do curso político. Recorda a anterior por aquela da moción de censura do Concello de Valadouro e esta segunda por un plan de emprego da Deputación Provincial de Lugo. Dous temas no que o Partido Popular, sin dúbida, é exemplo de virtudes e modelo de conducta. Do Partido Popular de Lugo pon as hordas populares a traballar seguindo o modelo das revoltas e algarada dos alcaldes populares na defensa do naval e se botan ao monte indignados por un programa de emprego artellado pola Diputación de Lugo. Eu supoño que están as forzas da orde e os antidisturbios estarán ateigando o Parlamento. O certo é que última vez que vinieron os alcaldes ao Parlamento as deron maduras, Bueno, lamentase o señor Barceiro de que os 12 concellos que poden participar no programa, dos 12 concellos, só un é do Partido Popular. Mire, señor Barceiro, según os propios datos da Xunta, este ano, 2013, organizou 50 programas de formación que incluíron a 125 concellos. Sabe cantos eran do Partido Popular? 99. Sí, xa sei que goberna a maioría dos concellos, xa sei. Pero mire, a provincia de Lugo, o Concello de Lugo concederonlle 22 obradoiros programas de emprego. Saben cantos do Obrado Partido Popular? En 19, señor Barceiro, en 19. Eu creo que estou moi ilustrativo. Xa sabemos que os señores do Partido Popular son os que gobernan casi todos os concellos da provincia de Lugo, pero es que tengo a cousa a usted, señor Barceiro, moi importante do programa da Deputación. Somos apartados 3 e 6 das bases, onde dice que ningún concello que tenga recibido algún ou participado algún programa de emprego dentro do ano 2010 pode participar nesta convocatoria. Claro, por ese motivo non hai moitos concellos do Partido Popular que participen no programa. O objetivo do programa de emprego da Deputación Provincial é compensar aqueles concellos que non puderon acceder ao obradoiro de emprego. Surrealista na súa proposta e peregrino, e é que encima comete erros de bulto. Digo vostede que só se chega a 80 prazas este programa, o 5,4% dos parados, dice a exposición de motivos. Si, o corresivo aquí verbalmente, pero na exposición escrita dice que son o 5,4% dos parados. Podemos revisar. A provincia de Lugo ten máis de 27.400 parados, 80 prazas son solamente o 0,3% dos parados, non o 5,4%. Como máximo responsable do Partido Popular Lugo deberá saber as cifras de paro que hai na súa provincia. Pero mira outra cousa. Os programas de emprego que organizou a Xunta para o ano 2013 chegan a 1.083 parados. Son os datos oficiais. Sabe canto é iso? O 0,3% dos parados que hai en Galicia, que son, como vostedes saben, 270.000. Organizaron obradoiros de emprego para o 0,39% dos parados de Galicia. E ven vostede aquí a queixarse de que o plan da Deputación é escaso. Vaya rematando por eso. Sí que me causa sorpresa. Mire, non enguedelle os alcaldes do Partido Popular de Lugo, teñen bastante traballo, non nos enreden circos e pantomimas, confórmese vostede con ser o herói dos deputados noveis das bancadas populares, que somos únicos que lle ven as gracias. Na comisión correspondente de orzamentos, onde analicei os orzamentos da Diputación, e mismo isté a que elevaran a medida as súas posibilidades os orzamentos para a creación de emprego. Está claro,
un emprego, un problema do emprego e o paro, creado polas nefastas políticas do Partido Popular nesta materia e polo fracaso das súas actuacións, señor Baseiro, en materia de emprego. Se estamos serios, señor Baseiro, que pretende vostede con este panfleto plagado de erros? Vostedes xa saben e xa recoñeceron a todo o mundo que confían a súa política no emprego, no emprendemento, chicos, chicas, a buscarse a vida, eso que hai. Por favor, non veña aquí, a pasarnos perder o tempo.